Ribeira recibe con honras a Izan Calo Fernández logo de acadar a prata no Mundial de Patinaxe en Trieste. Volve de Italia cun meritorio segundo posto e marcha esta mesma noite a Barcelona para competir no Campeonato Nacional. O patinador ribeirense Izan Calo volve do Campeonato Mundial celebrado en Trieste cunha prata colgada no pescozo. Un meritorio segundo posto co que recibiu hoxe o recoñecemento do Concello na súa aposta polo deporte local. Izan tivo só boas palabras para os seus achegados, o Concello e os patrocinadores. Estoy orgulloso de mí mismo, también por mi entrenadora, por mi familia y por mi patrocinador. Y quería dar las gracias a todos y a todas. Moi ben. Dende o Concello salientaron a aposta polo deporte de base e local, sinalando a Izan como un exemplo da visibilidade que poden chegar a acadar. Conseguiu aí un son campeonato europeo en Trieste este mes pasado e tamén, bueno, por os logros que está collendo tamén con a súa irmán ela, pois nos campeonatos de patinaxe. Darlle tamén os ánimos porque teñen o campeonato de España en Barcelona este fin de semana e moito ánimo aí porque van a competir en parella. E, bueno, visibilizar pois todo ese esforzo que está facendo Izan tamén, ese esforzo que está facendo a súa familia, tanto como pois os adestramentos continuos aquí no noso concello, tamén pois todas as participacións, campeonatos galegos, estatais e máis europeos, pois a verdade é que temos aquí un portento no patinaxe, tanto a Izan como ela, aquí en Ribeira, pois darlle aí tamén as grazas de representar pois o concello, o nome de Ribeira, pois en todos os campeonatos nos que vai. Grazas. O alcalde de Ribeira apuntou ademais o gran traballo levado a cabo polo cativo ao representar non só o seu municipio, senón a toda Galicia. Está representando tamén ao noso concello e a todos os galegos e galegas cando vai polo mundo adiante, non? Estamos vendo que en Ribeira hai grandes deportistas, non só en equipos, en competicións de colectivas, non como equipo, senón tamén deportistas pois a nivel individual que están destacando moito en diferentes disciplinas e que dentro do Concello de Ribeira pois queremos apoiar e visibilizar para que en Ribeira saibamos cales son os nosos deportistas, que os recoñezamos tamén pola rúa cando os vexamos e que tamén os apoiemos na medida das nosas posibilidades, non? Porque para chegar a grandes éxitos e tamén chegar a competicións europeas, pois previamente hai un traballo e un esforzo colectivo moi grande. Izan conseguiu subir ao máis alto do patinaxe a nivel mundial cun segundo posto e lle custou grandes esforzos. Perder parte da súa infancia forma parte do traballo que supón chegar a ser dos mellores, unha mostra dos sacrificios que realizan el e a súa familia. Deixan de ir a cumpleaños, deixan de estar cos seus amigos para entrenar, pero tamén é un esforzo moi grande para a súa entrenadora, porque ven de Coruña para entrenalos, ela ten o seu traballo alá, entonces ela tamén se merece todo o mundo e un aplauso enorme para Elena. Agora, son uns días despois de chegar de Trieste, Izan marcha esta mesma noite dirección Barcelona para disputar o Campeonato Nacional.